Seguimos nesta mañá de sábado, programa especial que estamos realizando en directo dentro do Concello de Padrón, municipio que durante esta mañá pois luce o sol, baixas as temperaturas e non chove, que eso é importante, con moitísima xente que está aproveitando para facer as súas compras, que mercan o comercio local, que mercan esa praza de abastos, nese mercado de abastos, onde, por certo, tamén hai outros compañeiros. Acabamos de ver a televisión pública facendo unha reportaxe precisamente sobre os costumes, as costumes que temos, neste caso, os galegos, os veciños e veciñas de Padrón, agora de enfrontarnos a estas datas no que se refire a gastronomía, o aspecto máis culinario. Bueno, pois estamos precisamente no Concello de Padrón, como ben apuntaba nunha entrevista recente a concelleira responsable da área de festas, turismo do Concello de Padrón, Chus Campos, o Vigo pequeno. Iso foi unha declaración de intencións. Agora chegou o momento de ver como está enganada o Concello, tamén, pois, o están vendo, aqueles que están vendo estas entrevistas no noso apartado de Facebook Live e no canal de YouTube, pois están vendo que estamos ao carón dunhas casetas moi navideñas, moi do Nadal, e para falar do Nadal, pois temos a Chus Campos con nós. Chus, bos días. Bos días. Bos días. Estamos xa metidos de cheo, hoxe, bueno, estamos grabando, pero está escoitando a xente na xornada do sábado, mañá domingo, lotería do Nadal, 4 millóns de euros o gordo, ten moita lotería, por certo, xa... Bueno, algo teño, pero tampouco penses que... Cantos décimos pode ter? 4 ou 5. Bueno. Unha cousa moderada. Que para que toque chega, con ter un, para que toque... A verdade é que sí, van todos ao bombo, non? Como é verdade, non hai número feo. Bueno, pois eso, o domingo, mañá, sorteo da lotería do Nadal, e xa, pois entramos no Nadal en sí mesmo, aínda que ben é certo que os concellos, a programación, xa se vai adiantando, a propia decoración nos comercios e demais, e tamén cun encendido que foi un pouco máis protagonista a tronada que tivemos neses días, pero que se puido encender a iluminación no concello. Contame, en que zona estamos, precisamente, que son estas casetas? Bueno, esta é a entrada a Rúa Real e Rúa Longa, sí. Unha das entradas, digamos, ao centro do pobo, que quixemos darlle como máis énfasis, non? Con estas casiñas. Este é un poboado de Papá Noel que preparou unha empresa daqui do pobo, sí, que se dedica a decoración en eventos e tal, e que xa traballou con nós o ano pasado, e a verdade que quedamos moi contentos, non, co seu traballo. A xente pasa e salúdame. Non, pasa con todos os convidados. Estaba aquí a Anxoangueira, estaban todos os que tivemos, que é normal, está no medio do pobo. Exacto. E nada, este penso que incluso debe de ser un dos elementos de Nadal que máis éxito está tendo, non? O poboado vai con erva natural, con árbore natural, iluminación tamén dos camelios do xardín que hai a parte de atrás, e a verdad que queda espectacular, sobre todo de noite. Bueno, que outra ornamentación temos, aparte, o comentábamos tamén co alcalde recentemente noutra conversa, onde o público privado se uniron para facer aínda máis grande a decoración, varias empresas que optimizaron recursos económicos para botar unha man. Isto é interesante, non? Claro, tamén que é moi poñelo en valor. Está claro, os recursos do Concello son limitados neste senso, entón falouse con empresas, bueno, desta vez falouse con poucas realmente, pero así con empresas... Foron 7, se non lembro mal. Sí, das máis potentes de Padrón, das máis fortes, non? Empresas grandes, a verdade que a aceptación pola súa parte foi total, non houve ningunha que dixera que non, prestáronse, pois eso, a poder estender o alumbrado a outras zonas do pobo, e poder potenciar, pois eso, que queremos facer con Padrón, non? Situalo no mapa do Nadal, que sexa un pobo a visitar nestas datas e que a xente este aquí a gusto. Eu penso que o conseguimos. Isto de Vigo pequeno, isto marca un pouco o nivel. Bueno. E parece que se conseguiu. Sí, parece que sí. Está contenta, sí? Sí, estou moi contenta. A verdade é que os veciños e veciñas, incluso xente de fora, nos comentan que o pobo está moi bonito, que dá gusto pasear, a xente ven ao pobo a ver a iluminación, e penso que conseguimos. Sempre, claro, intentando mellorar. Para o ano habrá que darlle un pasiño máis. Ben. O dito, están escoitando esta conversa na xornada na mañá do sábado. Hoxe vai haber xa unha actividade, penso que relevante, 36 anos do Festival de Panxoliñas, con esa coral polifónica padronesa, nacida no 87 e que sigue a día de hoxe viva e con moita actividade. Pero que outras actividades? Como se visto Nadal
aquí en Padrón? Hoxe é un día bastante completo de eventos, a verdade é que temos un día completiño. Temos pola mañá o torneo de chave, campeonato, que creo que hai máis de 50 persoas anotadas. Para un deporte como a chave, que é bastante descoñecido, minoritario, pois é un éxito, non? E logo temos o torneo de xadrez, xa máis ao mediodía, e logo temos un espectáculo aquí que era o que tiñamos pensado para o día do encendido do alumeado, que non puido ser por cuestións obvias de tempo, non? Entonces vai haber músicos polas rúas, e tamén dous elfos de Papá Noel cos músicos, bueno, pois interactuando cos nenos e cas nenas e facendo un pouco de ambiente xa de Nadal. Vale, temos xadrez, o sea que diferentes prácticas deportivas de ocio que se van misturando e que se van conformando nunha programación... Sí, porque realmente dende a Concellería de Deportes o compañeiro Luis Mariño está dándolle un impulso tamén ao deporte en todos os sentidos aquí no pobo, e realmente cada vez hai máis actividades. De feito tamén temos o día 31 ás 5 a primeira San Silvestre aquí en Padrón, que habrá un agasallo para todos os participantes, é unha San Silvestre que ten un fondo solidario, digamos que cada persoa que veña ten que traer 1 kilo de comida para Cáritas, e logo habrá chocolate con churros para todos. É unha carreira que non é competitiva, pode vir quen queira, nenos, maiores, grandes, o que non vai correndo vai andando, sin problema. Ben, antes de despedir o ano, ás 5 da tarde a San Silvestre, que é unha cita lúdico-deportiva. Penso que prima máis esta carreira o pasalo ben e disfrutar en familia, facer un pouco de exercicio e será un percorrido por aquí polo centro de Padrón. No centro mismo vai pasar unha zona polo centro, pero bueno, son máis de 5 kilómetros, entonces hai que salirse un pouquiño. Vale, 5 kilómetros, 5 kilómetros. Bueno, a ver. Intentarémolo. Está ben. Intentarémolo a ver. Outra das citas clásicas que bueno, pues é a visita de Papá Noel, esas persoases máxicas que siguen deslumbrando a todos os públicos, especialmente os cativos, e tamén pois a chegada dos Reis Magos. Haberá un recibimento especial do Concello de Padrón? Papá Noel estará aquí, justamente onde estamos nós agora. Vai estar aquí? Vai estar aquí. Eso faime ilusión. Faiche ilusión, Faime ilusión. Aquí onde estamos nós? Aquí mismo, neste poboado, que é o poboado de Papá Noel. Perfecto. Vai a estar Papá Noel con os seus elfos, recibindo os nenos, claro, repartindo uns detalliños tamén. Vale. Reis Magos. Reis Magos. As súas majestades do Oriente, concelleira. Veñen o día antes de Reis, como sempre, que este ano coincide en domingo. É verdad? Sí. Co mercado. Co mercado. Temos un día completo tamén. Mercado. Virán o domingo con un desfile tamén moi completo e con sorpresas interesantes. Penso que os nenos e nenas o van a pasar moi ben. Este é un lugar de moita visita. Falábamos antes do mercado, ese mercado dominical que penso que é referente en Galicia, de asistentes, de participantes e de dar vida ao municipio. Así o vemos en primeira persoa e sabemos que é así. E tamén un mercado de abastos que está a piques de sufrir unha transformación importante para darlle aínda máis vida, para que sexa máis atractivo, para que os postos pois eso, teñan no día a día pois a visita de todos os clientes e de todos os visitantes, ¿no? Con ese punto de información turística que tamén o vimos nombrando de aí días, vai formar parte desa parte do mercado. Unha oficina de turismo que acaba de recibir varios parabéns, a certificación de calidade Q e a ese de sostenibilidade turística. Isto pode, así, o común dos mortais pode soarnos medio raro, pero isto quere dicir que as cousas están facendo moi ben e cumprindo uns estándares de calidade importantes, non? Isto é así. Isto é así. Isto significa que a Q e a S van estar presentes na oficina de turismo e significa que os visitantes van a ter unha calidade mínima, o sea, para chegar a esa cualificación tivemos que pasar unha serie de probas e unha serie de auditorías para comprobar que si se está dando esa calidade de atención, bueno, de calidade e de sostibilidade. Que nos la van a entregar. Vamos, que non chove así porque sí, que hai un traballo realizado. Estes títulos, digamos, entre comillas, vánoslo a entregar na Feira de Fitur, en Madrid.
vai haber aí unha entrega destes, digamos, premios. Aproveitando o marco de Fitur, aproveitando o marco de Fitur, si vanolo a entregar. Vale, xa que menciona Fitur, que é unha das primeiras citas turísticas as que cada ano pues, nos enfrontamos tamén aquí coa radio, que estaremos, o igual que estivemos o ano pasado nesta nova etapa, e que tamén estivo con Cide Padrón, aparte ali a localizábamos, con moita actividade, con moita reunión. Algún pode estar desencantado ou pode ter unha idea falsa do que se fai o que pode facer un concello en feiras como Fitur, pero é importante estar aí, non? É moi importante, é moi cansado, tamén cho digo. Tamén, é verdade. Que as últimas horas do día temos todos cara agotadora. Sí, a verdade que sí. Pero realmente, hoxe en día, eu que comprobei o ano pasado, que era a primeira vez que iba, todos os concellos teñen aí presencia. Encontraste aí os alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras de todos lados. Faz contactos, coñeces as últimas tecnoloxías, as últimas innovacións en turismo, faz contactos con outros lugares. E tamén que fallo do lado. Sempre interesante. Non para mal, senón para... No, para mellorar un mesmo sempre, está claro. Sí. A verdade é que grande saiu satisfeita, o falábamos o ano pasado. Este ano pode adiantar algo? Como se vai presentar ou que vai mostrar Padrón nese mapa mundi en IFEMA? Pode adiantar algo? Algo pode adiantar, sí. Vamos a... Ainda estamos tratando estes días, vamos así un pouquiño a contrarreloxo. Vai haber como un expositor, non sei se ti que estuveches ali daste conta, que hai nas entradas dos pabellóns. Sí. Normalmente, Padrón está situado no pabellón onde está o pabellón de Galicia, sí. Non ten un stand propio, para decir así. Ten ali o seu material, os seus folletos e tal, pero non ten un stand propio. Entón, quixenlle dar máis visibilidade ao que é o pobo. Entonces, das entradas dos pabellóns vai haber un expositor con imaxes de Padrón resaltando, pues, as cousas máis, digamos, chamativas ou máis atractivas do pobo. Vale. Ao mesmo tempo tamén estamos preparando un vídeo promocional que vai ser, penso que moi bonito, moi espectacular, con imaxes aéreas e todo, para tamén facer na presentación que se vai facer ali no stand de Pobos Máxicos de España, que ten un stand propio en IFEMA. Entón ali o alcalde e eu, estará tamén o técnico de turismo, estaremos presentando, recibindo ese premio de Pobos Máxicos, e presentando tamén este vídeo que o que queremos é eso, mostrar toda a beleza e todo o potencial que temos no noso pobo, non só o Camiño de Santiago, que tamén, pero moitas outras cousas que temos. Claro, resumir todo nun vídeo ten que ser aí... Efectivamente, todo, sabes que non... Pero máis salientable, non? O máis salientable é cousas que temos que realmente son beleza natural, cultura, gastronomía, un pobo moi completo, non? Que somos moitas veces a envidia de outros povos e de outras localidades nese sentido. Pois estará presente xa en Fitur, máis que confirmadísimo, con varias accións para poñer Padrón no mapa. A verdade é que aqueles que nunca foron a Fitur é a feira máis importante, sen lugar a dúbidas, de turismo a que se fai no estado en España, é unha das principais de todo o mundo. Por lo tanto, estar aí con estas accións tan visibles, pois pon a Padrón un pequeno pobo dentro do contexto do mapa mundi, porque a verdade é que turísticamente todo o mundo compite con todo o mundo. Polo tanto, poñer a Padrón no mapa con toda a súa idiosincrasia penso que é fundamental, e o viviremos en primeira persoa. Ali estaremos seguindo a Chus Campos para que nos diga as diferentes actos e reunións que tamén se fan ali, moitísimas reunións para dignificar o día a día de Padrón. Estamos agora mesmo dende o Departamento de Turismo xa concretando reunións para ter nesas datas, non? Para ter unha axenda bastante completa, aproveitando que estamos ali, obviamente. E despois, antes de falar do presente futuro do 2025, recentemente nos visitaba Chus, pero por se algunha cousa se lle escapou e demais, ano 2024, que balance fai desa primeira incursión no mundo da política, de servidora dos veciños e veciñas de Padrón? Contenta, satisfeita? Sí, moi satisfeita, diría eu. Moi satisfeita, está claro, nunca podes chegar a todo o que quixeras, sempre queres alcanzar o 100%, igual o 100 non, vamos ao 90, non?
É o que sí, que aprendi moitísimo neste ano de política, non? O primeiro ano e medio, máis ben, sería. E vas aprendendo moitísimas cousas en pouco tempo, pero que che sirven para logo, para o ano que ven, xa poñer en práctica de feito máis efectivo, non? Digamos, o que aprendemos en turismo este ano, para o ano que ven xa o temos recorrido, vamos a facer máis. Que na segunda volta xa vai máis suave. A mellorar certas cousas. Tema festas, ¿no? igualmente, aprendes moito, escoitas aos veciños e veciñas, que moitas veces teñen que dicir e hai que escoitalos, e vamos aí modificando cousas e avanzando. Que é o máis complexo, o máis duro que se pudo atopar neste ano e medio de entrar en política activa, grupo de goberno, áreas, ninguna é doada, pero especificamente turismo, festas, penso que son unhas áreas moi exixentes. Sí, son exixentes, cando se fan festas todo que ten que salir ben, non pode haber fallos, os eventos, bueno, que en organizamento sabe ou non, apostas todo a unha carta, apostas todo a ese día. Se ese día sale mal, a imaxe é mala. Entón, o máis duro, creo que aprendes a lidiar con que non está todo o mundo de acordo cas decisións que tomas. Eso é difícil, cando entras non estás afeito a esas situacións, non? Entonces, sempre hai alguén que non está contento. Moitas veces pódese solucionar a situación, outras veces é máis complexo e non se pode. Pero, bueno, penso que dende o goberno se escoita a xente, inténtase mellorar sempre. O pobo creo que vese que mellorou moitísimo, que cambiaron moitas cousas. De momento eso, vai un ano e medio. Temos que esperar un pouco máis, non? Un ano e medio moi pouquiño tempo nunha administración. Sí, a verdade é que sí, coñecendo a lentitude, a burocracia, ano e medio é apenas un chisquiño de nada para poder facer cousas. E a burocracia tamén é algo que a min que me gusta facer as cousas para allá, se é para hoxe mellor que para mañán, é algo que tamén tes que aprender a aguantar e a tratar con ela, non? Bueno, festivais, festas, cultura, ocio, a benvida a toda a xente que se achega a Padrón porque sí, para disfrutar do mercado dominical ou para disfrutar das rúas, da hostelería, dos restaurantes e demais. Festivais, citas que temos así próximas, que estén marcadas no Nadal ou non. O Festival Open Air, hai diferentes... que isto non para. Rematamos o ano, pero xa enlazamos co seguinte. Realmente a Pascua tamén xa hai cousas pechadas, planificadas e organizadas. Sí, temos o Festival da Asociación Open Air, que solicitan, bueno, normalmente cada ano. Isto que é? Eso é un festival de fin de ano. Vale? Aí hai música, DJs, bueno, é unha entrada de pago. Entonces a asociación solicita facer esa festa, obviamente na noite do 31. Na noite do 31. Vale. Sí, unha noite que, bueno, todo o mundo trasnoitamos, non? Un poquinho. E nada, como sempre requerindolle toda a documentación para que todo este seguro, que todo este ben. Vais a facer ese festival. Vale, onde será? Pois será detrás do campo de fútbol, na zona da maquinaria cando é a Pascua. Vale, pois noite bella para poder disfrutar tamén aquí no Concello de Padrón. E xa que o tempo se vai esgotando, Concelleira, é vostede navideña? Pois sí, a verdade é que sí. Sí, este é un goberno bastante navideño. Sí, notase. A verdade é que sí. Como grupo de goberno penso que estivo a altura, pero a nivel personal tamén é de tradicións, sí, bueno, de uvas, de todas estas... Vouche confesar unha cousa. A ver. Decorei todo o pobo, a miña casa ainda teño sin decorar. A ver se este fin de semana poño árbore de Nadal, estas cousas. É que eso iba a preguntar, cando poñía árbores, de árbores só, de Belén tamén, Bueno, eu poño árbore. 4 detalliños, pero sí. Pero a día, bueno, 20-21 de decembro non tengo... Pero soe poñer árbores, sí. Sí. Vale. Pero non Belén ni ningunha outra decoración navideña. Non suelo poñer. Na casa de meus pais si se pon Belén, pero bueno. E como pasa estas datas? Noiteboa, Nadal... Pois ca familia. Ca familia, sí. Con meu fillo, con meus pais, en familia, tranquila. Algúnha costume así, tradición a nivel interno? Que diga, mira, pois sabemos facer isto, non sei se gastronómicamente, se de... Bueno, miña nai suele preparar unha cena bastante, supoño que como en todas as casas, non? En vez de a cena para os
7 que somos, pois Pa 70. prepara para 70, despois podemos comer toda a semana casi. Que plato non pode faltar no Nadal na súa casa? Bueno, eu creo que marisco, non? Vieiras, agostinos... Bueno, aí na plaza seguro que che poden informar mellor que min incluso. A pescadeira da plaza seguro que che pode informar... Estamos intentando que alguén nos fale do mercado desa praza, apostando polo comercio local, que penso que é fundamental estas datas, o adquirir o produto tanto gastronómico como ese agasallo que lle pedimos aos reis, que ao final que Melchor, Gaspar, Baltasar que merquen aquí, non? Sí. Que a veces o soen facer tamén as súas necesidades. Sí, foi unha campaña que fixemos que é un agasallo de madeira personalizado do Concello, que é moi bonito, bueno, non sei se o biches. Non o vin aínda, pero xa me falaron del. Bueno, está moi chulo, a verdad. A que se adheriron máis de 50 comercios. Vale. En vista a, bueno, para o ano, como xa nos solicitou tamén o partido do BNG en pleno e tal, pero xa nos tiñamos esa idea, xa traballando para o ano que ven poder instaurar o bono comercio para estas datas. As datas ou outras datas. Vale. Para fomentar o comercio, para que a xente poida gastar, pero poida forrar. Non se fixera todo agora, non, concelleira? No, bueno, non sei nos anos dos gobernos anteriores. Sí, pero agora nesta etapa non, nesta etapa un apunte importante. Entonces, bueno, vamos a pedir unha subvención en xaneiro para o que a montaxe desa campaña, non? Porque iso tamén ten un custe, non é só os cartos que vayas a regalar aos usuarios. Entón, vamos a pedir unha subvención para montar esa campaña e para poder utilizala pois no Nadal e incluso en outras datas. Vale, que interesante, Interesante, o bono Nadal, como novidade, que xa... Bono comercio, é verdade, que está pois adiantando aquí a concelleira. Recta finalísima, ímonos ver seguramente de cara a Fitur, polo tanto trasladarlle a que teña unhas boas festas e demais. E a última pregunta que eu estou facendo a todos, aos convidados, se lembra algún agasallo dos Reis Magos, non sei se Papá Noel por aquel entonces, o apalpador, pero dos Reis Magos, algún agasallo especial que lle siga facendo especial, pois eso. Bueno, na miña casa eran os Reis Magos. Os Reis Magos. Papá Noel, na miña tamén. Xa non existía tanto. Na miña. Eran os Reis non se deixaba ver tanto, verdade que non? No. Pero bueno, sí, a ver, que agasallo, a ver? Teño un agasallo pois de nena, non? Que é cando realmente tes ilusión. Agora vale, todos nos fai ilusión, pero xa sabemos o que hai. Pero sí, cando me regalaron unha muñeca a min e a miña irmán. Foi unha muñeca? A verdad, sí, unha muñeca, que era unha barriguitas, que eu creo que existen aínda. Penso que sí. Sí, eu creo que ainda estará por fallado aí da casa de meus pais. Unha barriguitas que te ca súa roupiña, da súa camilla, pero lembra ese agasallo porque pedía en ese momento tráeme a barriguitas ou sí, exacto. Ese desexo cumplido, entón, ese desexo cumplido. Dos Reis Magos. 2025 para cumplir moitos desexos, moito día a día nese frenético grupo de goberno, así o vemos e así nos empapamos, nos que o convidamos o equipo de goberno de Padrón, vemos que así o titulábamos outro día, revitalización e dinamismo, que penso que o que fai un municipio que teña vida, non? Un comercio moi activo, un turismo, penso que interesante, que me daba outro día as cifras de xente que pasa por aquí e demais, e que sempre van en aumento, se que Padrón, lonxe de perder estar de moda, sigue estando moi de moda. Sí, está de moda. E os domingos o vemos, simplemente calquera domingo, vemos que cada día hai máis xente aquí. Efectivamente, o mercado dominical está claro que é un motor da economía do pobo, que trae moitísima xente, ves os aledaños do pobo, os aparcaderos están cheos, autobuses, e a cantidade de xente que anda polas ruas. Hai que poñer máis para aparcar, concelleira, eso é complicado, non? Hai que poñer máis para aparcar. É complicado, non? Bastante que complexo. vamos a topar. Bueno, que hai onde aparcar, o que pasa hai onde aparcar. Realmente tamén queremos aparcar na porta, non? O carón. Que como eu me incluyo, non? Pero no, sí que hai sitio para pero sí, eu penso que sí, hai que andar un poquinho, bueno. Xus Campos, edil de moitísimas cousas, entre elas a que fixo posible tamén que hoxe estemos aquí, edil de concellera de turismo, de festas e de outras áreas. Boas festas, feliz ano 2025 e vémonos, se non antes, no marco de Fitur, en Madrid. Boas festas. Graciñas. Xus Campos, seguimos adiante.